Seguen vostedes na terraza de Radio Culleredo, a terraza deste martes 15. Hoxe falamos con unha nova presidenta dunha asociación a de mulleres as Berenguelas, de Celas, a Asociación de Mulleres Rurais as Berenguelas, aínda que, como nos teñen dito moitas veces as súas integrantes, a súa vocación é de asociación de mulleres, non só do rural, pero evidentemente viven no rural. Pero teñen pois as inquedanzas que teñen todas as mulleres. E a súa nova presidenta, que é Mari Carmen Regueira, que se estrea no cargo, pois supoñemos que ten esas mismas inquedanzas. Imos falar con ela, non sei se está moi afeita a falar pola radio, pero hoxe o imos descubrir. Que tal, Mari Carmen? Moi bons días. Moi bons días. Non estou moi acostumbrada, pero bueno. O sea que se poida. Se estrea Mari Carmen falando pola radio, falando nos medios e tamén como presidenta, porque é a primeira vez que accede á presidencia das Berenguelas, non? Sí. E como se mete unha nestes tinglados, Mari Carmen? Bueno, pois a veces a casualidade de que como había que distribuir os cargos de alguna maneira, ahora mesmo non é que tuvera moito tempo, pero bueno, todo se vai arreglando. Porque vostede xa formaba parte das Berenguelas, non sei se dentro da directiva, pero como vocal. Como vogal, pero vamos, que ten esas mesmas miras que tiñan o resto das integrantes da asociación, esas mesmas inquedanzas, non? Como dicía eu antes. Claro, e bueno, tamén vas un pouco aprendendo do que pasa, porque como eu vivín no estranxeiro e tal, hai cousas que non controlo moi ben, pero bueno, aprendín das que estaban. E por que se necesita unha asociación de mulleres, se necesitaba en Celas cando apareceu as Berenguelas? Que pode aportar unha asociación como as Berenguelas ás mulleres do municipio, Mari Carmen? Bueno, pois que se enteren un pouquiño do que pasa, as que teñen inquietudes para ir a algunhas clases, porque impartimos así clases de pandereta, talleres do Nadal, agora estábamos a prestar libros que temos ali, estamos agora colocando para que estén fáciles de buscar, algunha excursión que a xente así máis maior lles encanta. Fomos hai pouco a Ferrol, visitamos o castillo de San Felipe, a máis que vemos, o Museo da Construción Naval, e bueno, outras cousas. Hai talleres, como se chama isto? Pois non me acordo agora. Bueno, unhas clases de gestión de emocións, bueno, o que vai a xente pedindo. Bueno, non son poucas actividades, porque me dou conta que, polo menos falando nos últimos anos con representantes, con a antiga presidenta e con representantes da asociación, son moitas cousas as que hai, o que pasa é que non dá o tempo para todo, para organizalas todas, pero as Berenguelas é unha das asociacións que malea o seu, digamos, corta existencia, xa levamos cuantos anos, pero é das novas, non? 10 anos. Exactamente. E facendo tamén a festa este ano vai ser o 18 de outubro, a da Muller Rural, da Muller Rural, que facemos en Celas, que ten moito, bueno, ven bastante xente, hai xuntanzas de grupos de folclore galego que veñen que nos contactamos con eles e vos veñen a participar, e incluso hai unha muestra de como unha especie de feira, unha muestra de cousas artesanales. E iso este ano vai ser o 18 de outubro. O que decía eu, que ao final parece que non teñen un montón de actividades. Decía eu, a asociación se destacou nestes 10 anos sendo das máis novas do Concello por non parar, non? E iso non sempre é fácil manter o ritmo, por iso decía eu que agora chega a presidenta, bueno, hai que buscar o tempo moitas veces, non? Sí, pero bueno, ahora mismo tamén houve unha super grupo antes das que estaban, que foron as que empezaron con isto, e agora as que estamos, pois tamén a xente colabora moitísimo. Somos 7 personas facendo
bueno, o que hai que facer. Eu non é que este moi preparada, pero agora temos unha rapaza nova que está preparada, porque agora isto tens que estar moi posta cas redes sociales para facer todo o papeleo e todo eso, e hai que ter unha preparación tamén de bueno, ordenador e todas esas cousas, que eu non teño moito. Eso é o máis complicado, ainda que se teña preparación, imagino que o máis arduo, o máis difícil, o máis, non sei se dicir antipático, non? Por decir unha palabra un pouquiño así que non sexa moi peyorativa, pero deste tipo de cousas, deste tipo de cargos nas asociacións, é o tema papeleo. Eso é bastante complicado, non? Sí, porque hai que esperar nos sitios e danche voltas, porque case é como unha empresa, realmente, pero sin ánimo de lucro, e tens que perder tempo nas administracións, pero bueno, hai que pelear para todo. Tamén despois tes a satisfacción de que a xente, cando ven ás clases e ve o que se fai, pois tamén a satisfacción de ver que a xente lle gusta e que participa. Nos acaba de mencionar a nova presidenta das Berenguelas xa, pois unha das vamos a decir primicias, non? Pois para o 18 de outubro, esa data este ano do Día da Muller Rural, que celebrarán ali no entorno da Torre, pero non sei se hai algunha cousa, algún proxecto ou algunha idea que teña aí a presidente que lle gustaría levar a cabo, ou eso virá pouquiño a pouco con o paso dos meses estrenando o cargo? Bueno, vamos vendo, tivemos aí unha idea de facer unhas clases de lenguaje de signos, se dice, non? Sí, sí. Pero salíanos un pouco, bueno, salíanos caro o curso, non podíamos acceder a eso. Despois tamén, tuvemos unhas clases de educación vial de teórico, vamos facer cunha empresa que está aquí no polígono, unha segunda clase que vai ser, o sea, co coche, como se dice, práctico. Sí. Para volverse a puñer un pouco para xente can que conduces, hai cousas que se che olvidan, ou que para manejarte mellor un día que chove co coche, todas esas cousas. Eso témolo pendiente. Bueno, pero son iniciativas interesantes que se saen un poquinho do típico, aparte de as actividades máis, digamos, máis tradicionais e que levan tempo, esas novas iniciativas tamén, revelan moito que se buscan novas formas de enganchar a xente. Como é a acollida das socias e non socias, da xente a que se ofertan as actividades? Como as acollen? Hai boa acollida, hai bo recibimento? Unhas máis que outras. A ver, pero bueno, normalmente sí, a xente suele acudir. Hombre, somos cerca de 100 socias. Pois a mellor, pois as clases andan alrededor das 20, 30, depende, porque non todo o mundo tamén se lle adaptan os horarios, porque hai xente que ainda traballa, aunque a maioría é xente xa que está jubilada. Pero bueno, hai bastante xente que ten inquietudes para vir ás clases. Bueno, decía, 20 e 30 de un total de 100 socias e que vayan ás actividades ese promedio está moi ben. E que lle parece a presidenta o número de socias? 100 non está mal, pero imagino que lle gustaría ter máis, non? Sí, andamos neso, a ver se conseguimos que veña máis xente. E iso como lles tocamos, Mari Carmen, a fibra sensible para convencelas? Que lles diría a presidenta? Bueno, pois eso, as cousas que facemos. Eu, cando conozco unha persona que pode ser que se faga socia, pois explícolle un pouco o que facemos. E, bueno, a xente maior gustalle moito as excursións. E, bueno, excursións facemos. Bueno, pois, cando é as xente máis nova suele lle gustar máis o cultural, outras pois queren baile despois de comer, pero bueno, normalmente suelen ser máis ben culturales. E vostedes están abertas, imagino que vostedes estarán abertas a facer un pouquiño de todo para, claro, sobre todo que haya máis xente, non? Por que non? Sí. E bueno, adaptar os horarios. Eso é o máis complicado. Bueno, evidentemente haberá que contactar primeiro con as Berenguelas para ver de conseguir máis socias. Como facemos para contactar coa asociación? Como facemos?
Sí, non? Pois hai un número de teléfono que unha persona leva o que é as redes sociales e, tamén o poñemos nas redes sociales cando facemos algo e iso é por conocidas. Eu, no meu caso, pois, traballo nunha peluquería. Entonces, pois, así, algunha que teño confianza, pois, voullo dicindo, ou entre elas mismo, pois, por que non ves a facerte socia nas berenguelas, ou ao mellor se veñen a unhas clases e lles gusta, despois fanse socias. Pero imagino que sobre todo as redes sociais é sí, a canle máis habitual, non? Sí, pero claro, tamén hai o problema de que hai xente maior que non mira as redes sociales, que non controla. E aí entonces, funciona o boca a boca, non? Eso, sí. Pois, é o mellor. A Mari Carmen Regueira, que é a presidenta de As Benguelas, a nova presidenta de As Berenguelas, ten por diante unha legislatura inteira para poder desenvolver actividades, que está ilusionada, pero que evidentemente se dá conta de que, os cargos traen traballo e que ten afortunadamente pois esa compañía na directiva desas persoas que se envolcan e axudan, entre todas van a facer moitas cousas seguro, e xa con esa noticia que nos daba do 18 de outubro xa fixado para a Festa da Muller Rural. Mari Carmen, moita sorte con o novo cargo, Gracias. E gracias por atender a Radio Culleredo, Moi ben, veña. Unha aperta, grazas.